Habitando é un laboratorio de creación dentro do proxecto Mutacións Urbanas no que eu como artista me reúno con outras mulleres da Asociación Centinelas e creamos de forma colectiva unha peza que conte a nosa historia como mulleres, como artistas, como nais, como defensoras dos nosos dereitos. Na primeira sesión fixemos unha revisión histórica de diferentes fotógrafas e artistas que falaban desde o feminismo, dende o inicio dos 60-70 ata o día de hoxe, e tamén outras mulleres que usaron os fíos, o tecido e as telas para poder contar a súa propia historia. A partir desa revisión histórica na que aprendimos unhas de outras e falando das nosas propias experiencias, pois puidemos facer a nosa propia peza. Entón, a partir da tela, da fotografía e do fío, fixemos cada unha un triángulo de experiencias na que o obxectivo final era facer unha peza colectiva que se unise. Xuntas creamos unha peza colectiva que presentamos nunha breve inauguración nas que as propias artistas falaron da súa experiencia durante o laboratorio e tamén presentamos a Asociación Centinelas e o propio proxecto de Mutacións Urbanas que está feito por nós, por CTH Cooperativa Cultural.